Esta é a política de austeridade, non? Que tanto nos proclama o señor Núñez Feijóo. Política de austeridade que en este caso vai encima, unha vez máis, das clases que son víctimas desta crise económica, dos traballadores e traballadoras. Non é de recibo que traballadores e traballadoras de un servicio tan importante como o sanitario, en este caso de un centro como Povisa, pois estén ao día de hoxe sin poder cobrar os seus salarios. Eu creo que hai que exixirlle á Xunta que este tema ten que arranxalo inmediatamente, porque, repito, non se pode estar falando de recortes de austeridade e sempre os recortes e a austeridade van en riba precisamente dos menos favorecidos, en este caso os traballadores e traballadoras de Povisa.